Muy buenas, Miguel, ¿qué tal? Sergio González para Radio Marca. Bueno, cuéntanos un poco, ¿qué te esperas de este partido, ¿no? Porque imagino que también dentro del vestuario se puede respirar esa ilusión en este tipo de torneos. Bos días. Sí, un ano máis a Copa en este mes de xaneiro, febreiro, creo que é un plus de motivación. Creo que nos permite aos corpos técnicos traballar tamén motivando aos rapaces non só con un objetivo a medio e largo plazo, sino tamén a corto plazo. E bueno, creo que estamos nunha dinámica moi boa. Creo que o equipo está confiado nas súas posibilidades. Estas últimas semanas con tantos partidos permite usar a todos os xogadores, todos están implicados e bueno, con moito respeto ao Tenerife, sabendo ao estadio ao que vamos e con toda a ilusión do mundo de poder facer as cousas como creo que nos merecemos e como creo que sabemos. ¿Cómo han reaccionado los chicos cuando se han enterado de que van a jugar en el Heliodoro? Bueno, moi ben. Desde un primeiro momento Tenerife nos fixo saber a intención de xogar no Heliodoro. Bueno, houve a posibilidad, ou se manexou a posibilidade de adiantar o partido, pero bueno, certo que co Torrelavega non tuvemos opción, tuvemos que xogar o domingo e bueno, creo que tanto para eles como para nós é un premio, ¿no? Esta eliminatoria ano pasado xa se xogou tamén aquí en Riazor, con moi bo ambiente e creo que os rapaces o merecen, ¿no? Tanto pensando nos meus como pensando nos do Tenerife, que están facendo unha gran campaña. ¿Qué tal, Miguel? Pepe Torrente para la cadena COPE. Y en cuanto a futbolistas con los que puedes contar o no sé, esos que están casi más en dinámica de Fabril, de Manuel Pablo, pero que están en edad juvenil, bueno, no sé si podrás contar con alguno o, digamos, los que están con Manuel están con Manuel. No, por ahora no hemos valorado ninguna variación en la convocatoria de la que estamos haciendo en las últimas semanas y bueno, pensando solo en los que tengo. ¿Cómo es este Tenerife? Para la gente un poco que no lo conozca, tú que ya lo tendrás estudiado, el año pasado también jugasteis contra ellos, no sé qué equipo te esperas. Sí, a ver, levamos desde que acabamos o partido de Torrelavega vendo todos os partidos que pudemos ver do Tenerife. Creo que é moi diferente ao Tenerife do ano pasado. Este sí que é un Tenerife máis canario, propón moito con balón, xogadores individualmente de un nivel moi alto e ben, espero unha eliminatoria igualada, no? Creo que o resultado do ano pasado alá non sirve como referencia. Creo que nós chegamos, igual que agora, chegamos en un gran momento, pero eles o ano pasado non estaban no seu mellor momento, tuveron tamén algún percance de lesións e se viron mermados, no? Creo que este ano son un equipo potente. Bueno, estar en cuartos de final de Copa do Rei e ganar como ganaron en Butarque no campo de Leganés, pues creo que son credenciales suficientes como para respetarlos. Y la última, Miguel, más en general, tú además que conoces las categorías inferiores desde hace muchos años, porque has estado también como jugador, digamos que hace años, cuando había una buena generación, se competía bien con las canteras más importantes, pero da la sensación de que en los últimos años da igual, las generaciones, se compite prácticamente todos los años. No sé un poco, pues, la reflexión, a qué reflexión te lleva eso de que en los últimos años, por ejemplo, pues tú mismo como entrenador del juvenil, una final a 4, ahora también estáis a las puertas, ganando ligas, no sé, que como has pasado tantos años desde que tú estuviste como jugador y ahora como entrenador, poco a la reflexión a la que puedes llegar. Bueno, penso que este é un traballo colectivo, ¿no? Eu son, como digo, a cabeza visible deste proxecto, pero como ben dixen a tempada pasada, ao final hai que estar preparados para que cando algún ano non teñamos bons resultados, saber que o traballo que estamos facendo de formación é positivo, no? Este ano hai moitas horas detrás, non empezamos como queríamos a tempada, pero non a nivel solo de resultados, sino que creíamos que o equipo non era suficientemente forte como para soportar situacións adversas. Creo que fomos traballando co Departamento de Psicoloxía, moitos analistas do club, con outros adestradores e o traballo do corpo técnico meu, de Fran Varela, sobre todo no aspecto condicional, creo que é fundamental, no? Despois Manovel e Javi Valencia. Creo que estamos facendo un traballo este ano de moitas horas. Non vou a dicir que os outros anos non lle dedicáramos tantos, pero a mellor
sí que era máis fácil porque as individualidades, o grupo xa resolvían, e este ano, bueno, estou orgulloso da resposta dos xogadores porque non foi fácil desde o primeiro momento e agora están vendo esos frutos porque, como dicen, nestes últimos 4 partidos, exceptuando un xogador que se está recuperando ou que xa casi está recuperado de lesión, os outros 20 pasaron pola titularidade e iso fala moi ben do traballo que están facendo. Antes falabas, Miguel, de igualdade. Que facer, non, ese partido de mañá para derrotar ao Tenerife? Bueno, creo que mañán vamos a ver dúas propostas moi similares. O Tenerife deste ano se parece moito máis a nós do que era o ano pasado. Creo que les van a intentar ter o balón, creo que non saben xogar a non ter o balón e a defender, e creo que a nos pasa un pouco o mesmo. Sí que somos capaces de presionar altos os dous e a ver quen é capaz de ter máis posesión de balón con finalidade de chegar á portería contraria, non? Hai que estar preparados para que eles nos podan quitar o balón, porque realmente creo que teñen un nivel técnico moi bo, pero creo que tamén poden sufrir cando non seamos capaces de ter ese dominio do xogo e do balón. E despois tamén hai un aspecto moi importante que creo que tamén temos que remarcar, que é, como dixemos antes, o estadio, non? O nivel de activación, de excitación que podan ter eles e o nivel de tensión que podamos ter nós. Se somos capaces de controlar ese tipo de situacións e leválas ao noso terreno, creo que a pesar da igualdade que creo que vai haber, podemos dar ese punto máis, non? E aproveitando a túa presenza, o vindeiro domingo mídense dous equipos do teu corazón. É dicir, eres tamén unha persoa importante en Castellón, xogache ali, tes moita vinculación con Castellón. Bueno, como ves o partido, como ves os dous equipos? Bueno, Castellón, evidentemente, onde naciu o meu primeiro fillo. Tuve unha vida ali paralela incluso a deportiva, con moitos amigos, e, bueno, creo que o Castellón deste ano non fago nada malo dicindo que é un dos mellores equipos a nivel de proposta futbolística, e que cando veo aquí creo que fixo un moi bo partido. Creo que en estes momentos tamén o Depor está indo de menos a máis e, bueno, eu só espero que os 3 puntos veñan para Coruña, non? Creo que o corazón sí que pode estar dividido a nivel personal, pero a nivel deportivo eu sinto moito orgullo por defender este escudo, é a miña casa e eu son deportivista a morte. E haberá un ambientazo, non? Porque tamén coñeces ben Castalia, e tamén é un campo que se respira fútbol por os 4 costados. Sí, recordamos na eliminatoria que tuveramos fai 2 anos, se non recordo mal, que fóramos todos ali e estuvéramos no campo, creo que se disfruta, non? Sí que é certo que, bueno, hai diversos grupos, non hai unha... En algúns aspectos hai a afición un pouco dividida por grupos, por ideoloxías, pero, bueno, creo que é un equipo ou unha afición que anima moito. Bueno, pode ser que sea segunda, terceira mellor de España, primeiro Depor e despois a do Levante e a do Castellón, creo que son as mellores. Vale, venga, la última aí. Dentro de esa evolución de los jugadores que van creciendo poco a poco en el deporte, quiero preguntar por Mauro Baleiro, convocado ahora con la Sub-17. ¿Cómo valoras su internacionalidad ahora? Creo que é un premio moi merecido. Mauro, pois, pode representar o que é un pouco o trayecto que leva este equipo, non? En pretemporada, bueno, pusémoslle traballos, tareas, porque creíamos que tiña que esforzarse, mellorar, e é un chaval que a progresión que leva é espectacular. En estes momentos podemos falar de Mauro como un dos referentes do equipo. Bueno, por suerte para él, que o equipo chegue a estas eliminatorias lle dá unha visibilidade ao seu traballo, e el sabe que sin o colectivo non chegarían estas convocatorias. Para nós é unha gozada ter un representante no Sub-17, igual que está Samu arriba e Raúl Lema que ven por detrás. Bueno, creo que é un premio para todos en Abegondo, para toda a base, para os que traballamos con eles, e o único que espero é que se salga en Tenerife e despois desde ali xa marchará a incorporarse coa Sub-17, pero, bueno, teño a sorte de ser entrenador dele e disfrutalo.